Imos volver con Antonio Mosquera, que está con os veciños que defenden o párroco de Cando, en Outes, despois de que varias persoas o criticasen e o acusaran de non querer oficiar enterros pola tarde. Antonio Mosquera, contanos. ¿Qué tal, compañeiros? Nos seguimos aquí con todo este grupo amplo de veciños e veciñas de San Cosme de Outeiro. Imos intentar facer unha conexión rápida, contar esas cousas, porque na primeira conexión comentábamos que o conflito viña por Moncho, que dicía que o cura non quixera oficiar o enterro pola tarde e que o atoparon tomando un café. Antes xa explicou José Antonio que o padre a esas horas tiña varios servizos, varios cabodanos, me dicías antes, e que puido ser que entre un e outro fose tomar un café, pero que non estivo toda a tarde tomando café. É o que me dixeches antes. Afirmativamente. Vale. O que quero explicar agora, a ver si, Sole, un momentiño, o tema das axentes pastorais. Achégate un momento. Porque o que me din na parroquia de Cando, que onde hai este conflito, é que o padre só dá misa un domingo de 6. E o resto dos días dá misa un grupo de xente que non son curas, que entendo que sodes vos, que non tendes nada que ver coa igrexa. Entón, imos explicar o que son as axentes pastorais, ti entre elas. Explícame, por favor. Vamos a ver, como o cura ten 6 parroquias, non pode vir todos os domingos á iglesia. Entonces, para que a iglesia non este pechada todos os domingos, para iso fixemos un curso de asentes de pastoral, que se chama. Estuvemos indo varios invernos á parroquia de Valadares, para formarnos, as 6 parroquias que leva don Roberto. Ali preparámonos, incluso no arcebispado mandouse unha lista da xente participante, tivemos unha visita do obispo auxiliar, do arcebispo auxiliar. Entón, entendo que vos oficiade a misa. A celebración da palabra, que non é exactamente a misa. Non celebramos a misa, porque a misa implica consagración. Vale, entón é un servizo menos a consagración, dades a homilía, dades todo isto, non? Entón, entendo que se ten 6 parroquias, dá un domingo en cada parroquia e o resto de días oficiades vos o servizo. En domingos alternos. Entón, entendo que don Roberto creou como esta rede de axentes pastorais para que oficien a misa, o servizo, a misa sen consagración no seu nome. ¿No? Efectivamente, vale. Efectivamente. Quero que me expliquedes tamén o tema que comentaron onte que dixo Moncho dos 76 euros. A que se deben eses 76 euros que pedía o cura? Xa explicaron aquí, non? Pero non estábamos en antena nese momento. Esos cartos son que ellos debe ao cura, porque senón non ellos pediría o cura. Que ellos debía o claro. Claro, se é de limpiar o cementerio ou se é de outras cousas, pois debería yo. Como aquí hai xente que debe cartos tamén, non é solamente nesa parroquia sola. Dixo Moncho onte que un dos veciños de Cando que tivo problemas co cura e que cando chama por teléfono para oficiar por un tema dun enterro, o cura lle pide 76 euros, me debe 76 euros. Eses carros correspóndense coa limpeza do cemiterio ou co nichos. Pois non o sei, nin sei se Roberto, se don Roberto lle pideu 76 euros. O que facemos nos nas parroquias é que pagamos cada ano 10 euros para a limpeza do cementerio. Iso foi acordado en unha reunión de veciños que nos parece que todo veciño ten que pagar. Vale. Que ao mellor chegou o momento que queren enterrar unha persona e ao mellor iso está ao descoberto. Vale. Sobre o tema que contou Moncho de que el fala co padre, o padre dille que el pola tarde non oficia o enterro. Entendo que o padre lle ofrece que vaiades vos, un axente pastoral, a oficiar ese enterro, e el di que non, que queren un cura. E entón di, bueno, teñemos un cura amigo de Noia que se ofrece, xa que ti non podes a vir. E aí o padre dille, aquí mando eu e ese cura non ven. Bueno, vamos a ver, non sei tampouco se foi así exactamente, porque non podemos falar de cousas que se falaron outras persoas e que nós non sabemos. A min paréceme que tamén nun colexio, cando hai profesores, ten que ir o profesor e se non ten que haber alguén superior que nombre un sustituto. Non podíamos os profesores traficarnos cos nosos postos de traballo. O que queres dicir é que Moncho debería ter ido a alguén superior a pedir que veña un cura de Noia ou de outro concello. É que eu non sei nin quen é Moncho, nin que representa Moncho. Sabes quen é Moncho? A ver, eu sei quen é Moncho, pero non sei que representa aí nesa familia, porque a min cando me morreu unha persona, foi a funeraria que fixo de intermediaria entre min e a funeraria. A min o que me di que el chama ao cura... Moncho era da funeraria. Moncho di que chama ao cura por o tema dun enterro dun familiar.
Vos dicides que non era familiar, bueno, familia política. Non o sei. E el ten unha conversa con ese cura, é o que el nos dixo, que tivo unha conversa con ese cura onde el se opuxo a ir a oficiar ese enterro e propuxo... Non imos falar de palabras que dixeron outros. Nos falamos do que nos creemos e de que vimos defender a Roberto porque se porta con nós moi ben. Vale, Roberto pórtase... Vale, con todos. O que está claro que nesta parroquia está claro que Roberto se porta moi ben. Nos non falamos con tanta xente de cando. Antes queríades que lese un comunicado desta tarde, quero que estea Padre Patiño ben atento. Imos intentar resumilo un pouco, vou intentar ler en galego. Desta mesma tarde, comunicado do Arcebispado de Santiago de Compostela respecto ás informacións recollidas nalgúns medios sobre as exequias na parroquia de Cando na Serra de Outes. Di, 1. Este Arcebispado permaneceu aberto ao diálogo coas partes implicadas tratando de coñecer as motivacións os feitos que estamos comentando. 2. Esta institución recoñece que salvagardou en todo momento o dereito do soterramento dos fiéis católicos, lamentando moito o desconsolo que se puido producir. 3. É prerrogativa de cada parroquia regular os usos e costumes comuns. A xestión do cemiterio parroquial recae dentro das responsabilidades do párroco. Entendo que está dicindo que aquí o párroco manda. Se non quere dar pola tarde, pois pode non dar pola tarde. 4. Este arcebispado valora o compromiso do párroco don Roberto Freire na implementación dunha pastoral levada a cabo por un equipo diverso de laicos, destacando especialmente a participación activa de mulleres. O arcebispado di que está a favor que haxa un grupo de mulleres laicas que oficien estas misas. E 5. A Igrexa ten responsabilidade de velar polo ben de todos os fiéis, especialmente en circunstancias sensibles como as exequias. Aquí o que vemos é, neste comunicado, o Arcebispado de Santiago defende, desde logo, o padre. Pero, bueno, tamén era previsible que acontecese iso. Padre Patiño, non sei se tes algo que dicir, este tema, desde logo, ten moitas cousas moi curiosas. Non sei se temos por aí o retorno, podemos escoitar, bueno, poñer para que escoite todo o mundo, que eu perdín o sinal. Sí, eu teño aquí o comunicado tamén comigo. Padre Patiño, adiante. Eu tamén teño o comunicado comigo. É normal que, en este caso, que o arcebispado conteste desta maneira, non pode tomar partido por ningún dos dous hasta que sepa exactamente cal é a versión verdadeira. Bueno, está tomando partido, arcebispado. Sí, no, Antón, no. Está dicindo o que está dice... Está dicindo que ten razón o cura. No, Antón, no. Está dicindo que dice o dereito canónico con respecto á labor dos párrocos. E dice, o gestor do cementerio é o párroco. O párroco ten que velar e ten que buscar o diálogo entre os veciños. A parroquia dice, no tercer punto dice, a parroquia ten unha serie de, como dixo esa muller ahora, nos puxemos de acordo para que se faga desto. Hai unha serie, como tal. Aquí se hace de tal maneira, aquí vamos a facer desta. E o párroco é quen debe de gestionar, sempre buscando diálogo, comprensión, empatía. Por eso, ao principio, no primer punto, pon o arcebispado. Pero non faltaría nese comunicado do arcebispado... Pero, bueno, a verdade é que no outro punto di que o párroco pode organizar como queira. Claro. Si se quere negar a dar un enterro pola tarde, pode. Non dice eso. O párroco é o gestor, ten que buscar, como ao final pon, fíjate no punto final que pon, a Iglesia ten que buscar o ben de todos os fieles. Busca o diálogo. Claro, busca o diálogo. Entonces, claro, fíjate, te estou falando por mí mismo. Eu digo, temos que facer isto a estas horas. Por qué? Porque temos 6 parroquias, temos 15 parroquias, e ese señor que temos que ter empatía con eles, porque por eso eu pido moitas veces que me comuniquen ahora, pero para falar que falgo con a funeraria, porque en ese momento é unha situación moi difícil. Pero entón, Padre Patiño, algún consello para estes fregueses, tantos que están hoxe con Antonio Mosquera, que están a favor do párroco Roberto, como pros outros, algún consello que lle podamos dar? O consello é que falen, que se poñan de acordo entre eles, que haya diálogo entre eles. Ahora pasou esta situación. Se o párroco tamén, a mí outro día, fíjate, eu mandaba que poñera a caixa no nicho directamente. E me dixo a funeraria, no, casino. Vale, entón eu calei a boca, porque eu quería que o puxera directamente, porque eu tiña un recorrido de 80 kilómetros despois. Se se poñen ali sujetando, depois volvemos a subir, quen estou perjudicando as outras parroquias. Eu non estaba saltándome ningún paso. Ora, entendín, porque ese dolor da xente quere. Entón, é un diálogo. Dice tamén, o párroco ten que gestionar.
Pero por quen? Por o ben da parroquia. Entonces, o laicado, que é o pueblo de Dios, o que está... Sí, sí. E vamos a ver que pasa. Pode ou non pode? Que podemos facer? Pois imos ver que pasa en Outes, Antonio Mosquera. Padre, Desde logo, tanto non sei se podo comunicado... fazer unha pregunta ao padre, antes de acabar. Sí. Padre, cantas parroquias tes ti, padre? Eu teño poucas, eu teño 5, pero son 80 kilómetros a rotonda. Entón, eu vou facendo todos os domingos a misa de todos. En cantos kilómetros? Casi son 80 en unha rotonda. Entón, ti tes 5 parroquias e das misa en todas. Pero o que poda facer eu, pasa que non todos teñen as ganas de matarse pola carretera como eu. Que casi te matas, non? Que casi me mato, tú fíjate aquela vez que casi se me meten as vacas. Cantos? Claro, por medio. Vale. Porque aquí Roberto ten 6, non? 6 parroquias. En moitos kilómetros. Son moitos kilómetros entre parroquias, non? Sí. Porque quería preguntarche, padre, que pensas da rede de axentes pastorais laicos que dean misa? Fabuloso. Si eu podo, me encanta eso. Ahora, tamén, claro, Vale. o médico é o que mellor sabe, pero tamén un ATS, un enfermero, pode facer labores de eso. Chegaremos a que sean os fieles os que celebren a Eucaristía, a liturgia da palabra, porque non hai gregos. Non hai gregos, entón hai que educar. Dende logo hai diferentes aristas nesta problemática en Outes. Veremos no que chega. Moitísimas grazas, Antonio, tamén a todos estes fregueses. Parece que tanto o arcebispado como o noso experto, que o padre Patillo, pois chaman o diálogo. Non sabemos se é sinxelo, pero dende logo agardemos que cheguen ese diálogo. Moitísimas grazas, insistimos, a todos os fregueses que se personaron hoxe para falar con Antonio e veremos pois como remata este pequeno conflicto en Cando, en Outes. Digo pequeno, pero para moitos pode ser grande.